Eu, como gaiteira, pasei anos buscando como facer música co instrumento dun modo que me representara realmente a min mesma. Nesta busca xurdiu a idea de gravar quintela e explorar novas posibilidades sonoras como un instrumento. Eu son Carme López, intérprete, investigadora, educadora, centrada na música tradicional galega, e actuarei en Leg Escu 2025 unha proposta que xira en torno ao meu álbum Quintela. A gaita tivo, dende o contexto tradicional, unha posición relevante, sendo considerado un dos instrumentos máis próximos ao erudito, sendo necesarios certos coñecementos técnicos para tocalo ou recibindo habitualmente un pago cando se interpretaba. Por todo isto e outras cuestións, a gaita foi tradicionalmente un instrumento interpretado por homes, sendo poucos os exemplos de mulleres tocadoras no contexto tradicional. No referente ao campo da gaita, aínda que existen algunhas pioneiras como Cristina Pato ou Mercedes Peón, o certo é que para o que eu fago agora mesmo, as que máis me inspiraron e me guiaron neste proceso de busca dun novo xeito de crear música co instrumento foron grandes nomes do experimental como poden ser Liane Radir ou Pauline Oliveros, aínda que tamén outros nomes como Cali Malone.